Miña nai chamábase Leodora e foi moi traballadora, foi unha curranta, foi un exemplo para mí na vida. Unha muller e outra muller. Unha muller e outra muller. Unha muller e outra muller. Era, cando non había que plantar pinos, pois traballaban nunha carretera, ou senón facían cortafuegos. Entonces facían iso, e depois facían, cando había que plantar, facían os buratos, tiñan un viveiro, primeiro plantaban os piñóns, tiñan un viveiro, entonces facían os buratos, en cada burato puñan un pino. E eu iba co caldeiriño, puñalle o pino para cada adelantaran elas o traballo. E aparte, cando miña nai non podía ir, que pois iba unha tía con ela, levaban un burro, e iba a miña tía montada no burro, a miña nai chamaba o burro. E o monte había de distancia 9 e 10 kilómetros, para lá, 9 kilómetros, para cá andar. Salían ás 7 da mañá da casa. É que miña nai eran 3 irmáns, e tiñan un fillo cada unha de solteira. Porque daquela, claro, os homes marchaban para fora, e os que quedaban as mulleres solas, e se quedaban embarazadas, se quedaban. A moitos xa non volvían. Había moi poucos homes, porque claro, despois dunha guerra, había poucos homes. E despois as que quedaban, pois, tiña que criálos elas como podían, os fillos. Fui solteira mesmo. E tuve un fillo moi honradamente, e criei-no moi honradamente, agora quedei con moi boa xente. O pai do meu fillo, pois, andaba comigo, pero xa andaba con outra, a Moraña, porque era a sobrinha dun cura. E o cura conquistou-la do capital e casou-se con as sobrinhas, deixou uma amiga, deixou a outra. Cando tuve o filho tamén andaba ao xornal e levábamos a defunta do mamá ás fincas a darlle o peito, porque se lle daba o peito, agora non dan o peito. Fomos ao Peixamarín e vamos con dúas señoras de Illes de Baixo, eu a máis o irmán máis velho. E íbamos ao peixe, pero non o podíamos vender polo camiño, porque despois iba a defunta de miña nai e máis outro irmán a Mil, aos Milagros, a vendelo, porque non o vendían, cambiaban. Nós tamén nos roubábamos a Marín para que nos deran o peixe. Facíamos o cambio. Dábamos-lhe patatas, dábamos-lhe pão, dábamos-lhe cerdo, porque da Mil había de todo, era onde iba a xente aos traperos do millo. Despensando os pecinhos, xa estaban como estas suelas destes zapatos, as calcinhas, e con aquelas xeadas. O que se pasou na cabeciña, con aqueles molidos, facer aqueles molidos. Eu ainda tiña as marcas das bíblias na cabeza, non me pasaba. Coa tina na cabeza íbamos para o río, tiñamos ali un lavadorinho expostos no río, e unhas pedras para poñer as rodillas, e a agua pasaba, pois as rodillas estaban enterradas ali na agua, naquelas pedras. Cando acabábamos de lavar as rodillas xa tiñan aquí unhas pozas, xa estaban arrugadas de estar ali naquela agua ali a lavar. Lavábamosla, e despois botábamoslle así un airiño de xabón e moi mollada, estendíamola nun campo a clarear ao sol, e despois regábámola para que non secara, porque se secaba mal. E clareábamos despois, deixábamosla ali un pouco, e despois dicíamos, hai que ir torcer a roupa. E íbamos collela, e volvela a lavar, e torciámola, e aquela roupa xa era unha frescura, moita frescura. Miña abuela, claro, era a que nos mandaba. A pobre non tiña máis, en vez de me mandar á escuela, mandábame ao monte, aos carrascos, e aos toxos, e as cascas dos alcoholitros, para lle meter ao lume. Eu cansábame, era unha rapaza. E unha hora iba, outra tamén, pero a outra tamén me cansaba. Pero ela quería que fora. E eu escapaba-lhe para a escuela. Miña nai meteu-me a aprender a modista,
Despois que ia moi enferma e quitoume. E despois, ao larga, aprendín a facer camisas, buzos, monos, fundas. Despois fixen de todo para Pontevedra, e máis para Redondela. Dediqueime a fazer todo na casa. Hasta, a verá por aí, 10 anos que parei. Cando eu cosía coa miña nai, levantábamos ás 6 da mañá. E puñámonos a coser, a muller hasta ás 7, e ás 7 puñámonos un anapo de pan de millo, puñámonos a comer e tomábamos unha copiña de francesero por encima. A suite ela marchaba a monxer as vacas, que había dúas, e despois tiñamos algo feito por ali pola casa tal, ela marchaba ao xornal. E o meu irmán por vacas, polas presas adiante. E despois, ás 9, 9:30, polo colegio a correr. Collamos un caldeiro, e puñámoslo no medio do piso, coas brasas, co lume. E cando nos demos conta, tiñámoslo o piso queimado. Porque tiñámoslo frío, e non había outra cousa para se cantar. E claro, encendemos o lume ali. Aquilo, porque era terrible. Eu penso que a mitad de remo que xa collín así tamén de estar así fría na máquina as mañás, porque había mañás frías, pero había que... E despois a Lara, cando me puxen tal, empecé a fazer roupa para o mercado, pero a miña maneira. Como sabía amañarme algo, pois despois se facía a miña maneira. E isto, despois iba a lobar, máis a buscar todos os días a Pontevedra, todo. E nós para arriba no coche, que agora últimamente non, nós para arriba no coche cobraban o paquete da costura. Ou para baixo, digamos que pagar por ela. É logo. De todo, fixen de todo. Fixen de todo, xa non hai cousa que non fixera. E cando me parecía lá, ainda vinha por ali a tentarme, ainda facía un vestidinho. E me amañaba bastante ben, e ainda facía. Ao meu máis gustábame coser, porque non levaba tanto traballo, pero ir traballar ao monte tampouco non me custaba nada. Non me custaba nada porque nós pasábamoslo ben. Era monte común. Nós fixemos a pista así, pero sin máquina ninguna, Ali non había máquinas. Despois tamén anduvemos a plantar pinos, no cortafuegos, fixemos cortafuegos, anduvemos de todo. Non vais a pensar que foi solamente a carretera. A carretera tamén foi dura, era moi dura. Facíamos unha festiña ás veces, alá nos Lourenzos, comprábamos un carneiro entre todos, guisábanoslo, e comíámoslo ali no cuartiño, viño o caeiro con acordeón, e tocaba o acordeón e nos bailábamos. Si, es que traballábamos no monte, na pista esa. Entre todos, pillamos o que nos tocara, facíamos, era o que gastábamos tamén, porque outra cousa non gastábamos, os pais levaban, os catos levaban a casa. A hora da comida, en vez de descansar, brincábamos. Aunque sea sacar o pantalón a un home. Sí, unha vez a montar de Ricoi, isto de Ricoi vai saber, non? Meu pai anduvo sempre traballando fora, de canteiro, e ela criou-nos, iba ao xornal, e máis facía o traballo da casa, máis iba para a Veiga, máis iba para todos os sitios. Foi traballar a Esculca a facer morrillo para facer a carretera. Botaban tiros para romper a roca, e despois, con uns martilliños, tiñan un manjo así, e eran así, máis ou menos, de ancho. E despois, co aquilo facía, dábanlle, hasta que facían unha pedriña así, máis ou menos así, cuadrada ou redonda. De mulleres eran 3 mulleres e 3 homes. Traballaban os 6 ali a facer no morrillo. Había así unha canteira grandísima, así, alá, estaban alá no fondo a bater naquelas pedras ali, botaban ali. Sabe Dios os anos que botou ela ali a traballar. Botou moitos anos a traballar ali, para ganar cartos, para axudar, e papá estaba fora. A miña abuela e as miñas tías, algunhas tías, non querían a miña nai. Pero o meu pai casouse con ela igual, non fixo caso, porque a familia de meu pai eran ricos. Si, miña abuela casouse porque eran, claro, 2 mulleres solteiras e tiñan herencias.
pois ela xa era un pouco maior, non? Pero que era unha muller como moi decidida para ir para América e tal, e tiña cartos e tal. Entón, parece ser que tramaron aí un matrimonio, como facían antiguamente. Pois cásate con un menganito que vas a... así polo menos vas a... para ter unha descendencia. Sí, foi, tuve a descendencia, pero tuveron moi mala relación. Entón, xa daquela vivían separados. Parece ser que naquela época na América pois era un futuro, non? Que tiñan... Pois aí, ela de principio foi cos papeles de solteira, non? Foi no barco, daquela ir no barco, puñía ir un mes no barco. Si estuvo en Montevideo, que ao principio creo que estuvo en Montevideo, e traballaba tamén, claro, daquela a xente pois é como agora que viña para traballar no servicio doméstico, pois traballaba na casa pois duns señores que incluso eran emigrantes que parece ser que eran de Ourense. Pero de segunda vez xa voltou a América, pero de casada. Pero como tiña mala relación co home, ela fixo e volveu a ir cos papeles de solteira. Tiñan 2 horros, tiñan 2 palleiros, daquela ter 2 horros e 2 palleiros, é que tiñas capital, e tiñas bastante millo, e tiñas, pois como a que dera un poder adquisitivo un pouco alto. Aí na miña zona sí que dicían que eran a xente que tiña, que eran as que realmente eran prestamistas. A xente gustaballe moito aforrar, entón ela era moi aforriches, e parece ser que collían os cartos e metíanos nunha cabana ou nalgún escondite, e os ratos comían os cartos.